por terra, tamén por mar, tan cansos estamos de encadear unha borrasca con outra, que xa hai quen con moito humor lle pon o mal tempo boa cara. Así aparecía este mediodía o escultor Enrique Tenreiro no centro da Coruña. Di que con esta performance só quere chamar a atención da xente e tamén alegrarlle o día. A atención, non hai máis que velo, espertouna. O que xa non sabemos é como lle quedou el o corpo coas temperaturas que había nese momento na Coruña. Bueno, e aquí, Diego Viaño, empeñado en non darnos ninguna novidade, porque a cosa non só non mellora, senón que ainda empeora. Non contedes...